Bueno, antes de nada, eu quero agradecervos a todos vos que me seguides, que me contades cousas, non? E hoxe quero agradecer en especial a Manuel Fernández, un mozo destes que fan bicicleta, un mozo xoven destes deportistas, que van coas bicicletas polos camiños, polas montañas, xa sabedes ao que me refiero, non? Este mozo, pois lle gusta perderse por Galicia adiante, e me comentaba que é seguidor noso, e me dixo, oye, que isto non o tes, e por que non os faz? E alá me dou unha orientación de que ele había encontrado unha pequena aldea abandonada, non? Pasando os pasos do Verdugo, na Fraga, camiño da Cárcere da Lama, ou viña desde un camiño da Cárcere da Lama os pasos da Fraga. Bueno, o tema é de que alá fomos investigando e despois de dar unha boa pateada, efectivamente, gracias Manuel Fernández, encontramos a aldea. Eu non sei como lle chaman o sitio, pero ele me dice que lle chaman a Ladeira. Pode ser, porque isto está costa abaixo. E gracias a Manuel, non? Bueno, as pistas que dou, hoxe podemos compartir ou coñecer o que queda da aldea de Aladeira. Mirad, que edificación. Tuvo que ser unha aldea grande, importante. Ademais, un sitio destos agradecidos para, supoño que naqueles tiempos, para agricultura, para ganadería, está metido aí un fondo. Se despois vindes, e aí ao fondo, vedes que está todo en terrazas, non? Tanto a este lado como a outro pasa o río Pequeno. É un río leva agua, chamanlle pequeno, pero é un río en condición. Xa quixeran outros ter un río desa categoría, non? Como o río Pequeno. O río Pequeno é, cando chegades aos pasos da Fraga, vedes que tendes que pasar os pasos do río Verdugo, e antes hai 3 ou 4 ou 5 pasos que pasan aí un regato. Ese é o río Pequeno. Pois o río Pequeno é o que vai aí, a nada, aí de baixo, xusto. E tirando para lá, hai varias edificacións máis, hai uns hórreos, eu penso que ao mellor chegou a haber 5 ou 6 edificacións no seu momento, algún en ruína. Nunha delas encontramos unha inscripción, eu non pude descifrala, pero fixelle varias fotos. Logo vamos facer unha labor de investigación entre todos, eu vou poñer a foto e a ver se desciframos o que pon. Eu creo que empeza el que venga por aquí tiene que non sei que. Bueno, xa veremos se o describimos ou se alguén nos conta, porque ao mellor alguén ten recollido isto, non? Non vamos recorrer toda a aldea porque ainda é un cacho grande, pero bueno, aí xa vedes, eran unhas casas importantes de categoría, xa que era xente que estaba ben. Espero que vos guste, vale? Como dicía, gracias a todos, porque este traballo, sobre todo de meter aldeas, lugares esquecidos, é gracias a vos, non? Nin no Google Maps, desde o satélite, e nada, isto xa non se ve, porque xa vedes vos como, supoño que no seu día estes foron campos de cultivo, pero o bosque estás apoderando de todo e xa non se ve casi nada. Ahora eu marcho, porque no río Pequeno, a la baixa, supoño que xa vinculado con esta parroquia, hai un muiño, pero ademais do muiño hai unha fervenza pequena, pero eu non sabía nin dela. Me vou meter aí, se chegamos, claro, porque aí aquelo ten o seu peligro. Quedai con Dios. Veña, boa tarde. Gracias, Manuel, pola pista. Vale, un abrazo a todos. Ata despois.